Nacín en Ferrol, onde me formei como enxeñeiro industrial. A miña trayectoria profesional levoume fora de Galicia, a traballar e vivir noutros países, sempre vinculado a proxectos de enerxías renovables. Retornei no 2021 para impulsar desde Galicia proxectos que axuden á descarbonización da economía, xeren emprego e melloren a calidade de vida das persoas. Galicia é un territorio privilexiado cun enorme potencial en enerxías renovables. Vento e auga son parte do noso patrimonio natural e temos a responsabilidade de que esas riquezas xeren beneficios reais para a nosa sociedade. Actualmente desde RDG traballamos cun obxectivo claro, que a nosa comunidade lidera a transición enerxética e se convirta nun exemplo de como integrar esta co desenvolvemento económico e social. En Recursos de Galicia creemos firmemente que as enerxías renovables son clave para un futuro máis limpo, sostible e próspero para todos.